que te esperas do que vai pasar aí? Que te pensas que vai pasar? Pois, non sei, a ver, intento disfrutar deste momento que É temos. bo, sobre todo para a nosa food truck, lembramos que temos Claro, food truck. enfoca aí, por favor, a full track Dice que non se e non escoita, está sei entrando? que vai haber. Vale. Está falando. Está prevenido. Para non volver a pinchar. Vou ir con cámara. Usa. Estamos dentro. Estamos dentro? Vale. Eu propoñente unha cousa. Co tema do COVID, tuvemos que jugar o aforo hasta quedarnos en 94, sabes? Perfecto. Entonces supoño que hai moitísima xente que quere participar no evento e que por cuestión de aforo non vai poder. Ajá, Entonces a miña proposta é, se tedes algunha pregunta que facerlle a Luís, por favor. escribídenos no noso canal de YouTube, que podedes encontrar o enlace tanto na web do Concello, na web no Facebook do Concello e no Twitter do Concello, como nas nosas redes tamén. E así, cando pasemos o coloquio, as preguntas e vouchas Sí, transmitindo. Parecece ben? eu encantado que sexan 92 persoas porque eu arranquei de profesional con 22, entón pois Ai, pois mira, todo bo ten, presagio, todo ten unha. ves como E a gala está despois enfocada eu ao bo? son moi de preguntar e moi de respostar, así que O sea que xa sabedes, tedes nos que mandar a vosa pregunta ao canal. ok, pois xa sabedes. Bueno, deixámoste Agora, entrar. veña. Que se non chega o invitado, malo. Vamos por aquí. Vamos a preguntar por aquí que é o que se esperan deste evento. Hola, chicas. Contade, que vos esperades cando entredes por os parques? Por que os vai gustar?
Boas tardes a todas e a todos. Benvidos á homenaxe a Luís Zaera. Notase que temos un famoso entre nós e por iso temos a foro completo. Con este xa van 4 no FIC Vía 14. Creo que non necesita presentación, pero imos falar un pouquiño del. Actor galego con ampla experiencia no cinema, televisión e teatro. Quen o ia decir? De carteiro no luar a gañador dun premio Goya ao mellor actor de reparto no 2018. Coñecerédelo de series como Mareas Vivas e Vivir sin permiso, ou películas como Celda 211 e El Reino. Todos lembramos a fantástica escena do balcón na que Luís amosa un rexistro dramático inigualable. Un forte aplauso para él. Pois, moitas grazas por esa introdución. Como podedes ver, eu son da escola de Galloso en canto a micrófonos, unha gota de lotite, e nada, pois eu que sei, é unha sensación curiosa, pois que che fago unha homenaxe, non ten unha cousa como maravillosa e como terrible, non? Que vai pasar algo, como que teño esa idea de que lle fan unha homenaxe a xente que vai rematar algo, cousas paranoicas dos actores. E de saber agora isto, pois 4 curtas, non sei que disfrutedes, e non sei, e vémonos despois a volta das curtametraxes e falamos un pouco e poñémonos ao día. Ok? Pois nada, moitísimas grazas de corazón. Moitísimas grazas. Como ben dixo el, hoxe está no FIC para ser homenaxeado e a continuación vamos ver algunha selección dos seus traballos. Un forte aplauso e que as disfrutedes. Moitas gracias, que disfrutedes. Ata agora.